Bueno, pois eu son Guillermo, son nativo de Sobrado dos Monxes, inda que agora vivo en Teixeiro, non? Teixeiro Curtis. E nada, dedico-me ao transporte fundamentalmente, pero, bueno, despois dedico-me un poquinho ao fútbol, son un entrenador de fútbol e tamén xogo con veteranos. E, bueno, agora, pois, chama-me a atención o da arbitraje e aquí estou. Pois, a ver, chama-me a atención, a ver, gústame, creo que tamén, ademais, pola experiencia que teño, pois, xogando, entrenando, pois, aportar algo positivo, creo. Pero, bueno, eso habrá que verlo despois sobre a marcha. Sí, chama-me a atención que hai xente moi xoven, pero, bueno, que está ben, vamos, está ben. Entretenida e, bueno, interesante, claro, sí. Sí, porque as reglas, a veces parece que levan a súa confusión, que non a confusión, pero senón saberlas interpretar. E, bueno, sí, está interesante. Se dou compatibilizado con entrenar, xogar algún partido, pois sí, poderei. Ainda que, bueno, as horas do día son para todos igual. Pero, bueno, en vez de pitar, pois, 4, pois igual teño que pitar un, non sei. Iso en función tamén dos partidos que haxa na miña zona tamén, claro. Has feito todo, xa o que me din, ti has feito todo. Pero, bueno, sí, habrá que organizar, habrá que deixar outras cousas, claro, aparcadas e, bueno, pois dedicarlle, neste caso, que é deporte en xeral, pero neste caso fútbol, pois sí. As horas que me dean, pois aí estaremos.